Benvidos á Pedagoxía do Ferrado, hoxe imos a falar dos menores en situación de risco e desamparo. A hora de falarmos de menores en risco de desamparo, temos dúas leis base nas que nos fixar. A Lei Orgánica 1/1996 do 15 de xaneiro de Protección Xurídica do Menor, que sufriu un par de modificacións, e a Lei 3/2011 de 30 de xuño galega de apoio á familia e a convivencia de Galicia. Ambas leis delimitan o que consideraríamos situación de risco e situación de desamparo, así como as diferentes medidas de actuación. A situación de risco ven definida no artigo 17 da Lei Orgánica 1/1996 e no artigo 49 da Lei 3/2011 de 30 de xuño galega de apoio á familia e a convivencia. E é aquela na que, debido a causas, circunstancias ou carencias familiares, a persoa menor de idade se ve perxudicada no seu desenvolvemento persoal, social, familiar e educativo, no seu benestar ou nos seus dereitos, de forma que non alcanza a intensidade ou persistencia que suporía unha declaración de desamparo. Un exemplo de situación de risco é a falta de atención física ou intelectual da persona menor de idade por parte dos seus referentes adultos que supoña un prexuízo leve na súa saúde física ou emocional, un descoido non grave das súas necesidades principais ou un obstáculo para o exercicio dos seus dereitos e se estime, pola súa natureza ou repetición de episodios, a posibilidade de que acabe agravándose estes feitos. Tamén é unha situación de risco a existencia dunha dificultade seria para lle dispensar esa atención adecuada, aínda que exista unha vontade de o facer. Outra situación de risco é o uso do castigo físico ou emocional sobre o menor, sen que constituya un episodio severo ou un patrón crónico de violencia que perxudique o seu desenvolvemento. A existencia de carencias no fogar que, non podendo ser compensadas no ámbito familiar, poden propiciar a exclusión social, a inadaptación ou o desamparo do menor. O conflito aberto e permanente entre os adultos referentes que poden propiciar un prexuízo no desenvolvemento personal ou social do menor. A situación de desamparo ben fixada no artigo 18 da Lei Orgánica 1/1996 de 15 de xaneiro e no artigo 52 da Lei 3/2011 do 30 de xuño galega de apoio á familia e a convivencia e en consonancia cos artigos 172 e seguintes do Código Civil que fixan que unha situación de desamparo é aquela na que se produce de feito ou a causa do incumplimento ou da imposibilidade ou inadecuado exercicio dos deberes de protección que se establecen polas leis vixentes, quedando privados da debida asistencia moral ou material. Exemplos de desamparo do menor sería o abandono, a existencia de malos tratos físicos, psicolóxicos ou de abuso sexual por parte de persoas da familia ou con coñecemento destas. Outro exemplo de desamparo sería a neglixencia grave no cumprimento das obrigas alimentarias, hixiénicas ou de saúde, sempre que supoñan un prexuízo grave para a integridade do neno, nena ou adolescente. Tamén sería desamparo a indución do neno, nena ou adolescente á mendicidade, á delincuencia, á prostitución ou a calquera outra forma de explotación económica ou sexual do menor ou a permisividade en respecto destas condutas. Son indicadores tamén a presenza de condutas adictivas da persoa menor de idade co consentimento ou a tolerancia da persoa que exerza a súa garda. Tamén é un indicativo de desamparo a presenza de trastorno mental grave nos adultos de referencia sempre cando impida o normal exercicio da propia potestade da tutela ou da garda. Tamén son indicadores de desamparo a existencia de condutas adictivas nas persoas que integran a unidade familiar, e en especial das que posúen a patria potestade ou a tutela, sempre que menoscaben gravemente o desenvolvemento e o benestar do menor. Na mesma liña vai o indicador de que a convivencia sexa nun contorno sociofamiliar que deteriore gravemente a integridade moral do neno, nena ou adolescente ou perxudique o seu desenvolvemento da súa personalidade. Outros indicadores de desamparo son a falta das persoas a que lles corresponde exercer as funcións de garda ou cando estas persoas estén imposibilitadas para exercer estas funcións e, por último, a falta de escolarización habitual do neno, nena ou adolescente co consentimento dos adultos de referencia, sempre que isto menoscabe o seu desenvolvemento e benestar ou sempre que supoña un prexuízo grave para o neno, nena ou adolescente. As competencias e situacións de risco son das entidades locais e os menores non deberían ser separados da súa familia de referencia. En cambio, as competencias e situación de desamparo pertencen á Xunta de Galicia e deberíase facer unha separación do menor do seu medio de orixe. Considéranse medidas de protección ao menor o apoio á familia cando na resolución que se adopte determina o seu carácter na medida,
a tutela, a asunción da garda do menor exercida mediante o acollemento, a adopción ou as medidas que se adopten con respecto a menores e a menores en situación de conflito social. Como xa vimos, o apoio á familia considérase o asesoramento técnico e orientación, a educación familiar, os programas de intervención para a preservación ou a reunificación familiar, o seguimento da evolución do neno no seu medio social, a atención en centros de día, as axudas e prestacións económicas temporais, a axuda a domicilio ou a mediación como técnica de resolución de conflitos no seno familiar. O acollemento familiar, como ben supoñeredes, ten como finalidade procurarlle ao menor separado da súa familia unha atención nun contexto familiar ou de convivencia axeitado. Son un conxunto de familias que introducen na súa vida diaria un dos menores que se atope nunha situación familiar complicada como se fose un fillo máis durante un tempo limitado. En cambio, o acollemento residencial, é dicir, o ingreso nun centro de menores, nun centro residencial, que pode ser de titularidade pública ou dunha institución privada colaboradora, pretende cubrir esa necesidade de estar nun ambiente familiar, nun ambiente que sexa o máis parecido ao dunha familia, pero dentro dun recurso residencial. La de like, suscribida e compartida e todo eso que se di.